Que tal, como estades? Neste sétimo capítulo, a ferida aberta no 36 trasládase a Santiago. Visitaremos a Compostela de Ánxel Casal, a de Camilo Díaz Baliño, a de Xoán Xesús González, a dos irmáns Pasín, a Compostela do Seminario de Estudos Galegos, a Compostela de nós. Aquela pequena cidade que vivira un auténtico rexurdir cultural e político durante os anos 20 e 30 salta en mil pedazos tras a sublevación militar. Apenas uns días despois do golpe, os cárceres énchense de presos políticos, celébranse os primeiros consellos de guerra e prodúcense os primeiros paseos. Estos asesinatos que se producían sen unha formación de causa tiñan como objetivo causar medo, mandar unha mensaxe. Entón tiveramos que calibrar como afectou esa morte, ese asesinato, pois na mesma medida que o resto, dunha forma aleccionadora e que o resto entendera a mensaxe do que estaba ocorrido. Ata 1.500 reclusos chegou a albergar a antiga prisión de Santa Isabel. Outros 300 chegou a ver na Falcona. Dos antigos calabozos do Pazo de Raxoi sacaron para seren paseados o escenógrafo Camilo Díaz Baliño ou o que fora alcalde de Santiago, Ánxel Casal. Ali non tiña medo ningún porque decía que non lle podían facer nada porque acreditaba na xustiza e se non había nada de que inculpalo, pois non, a súa vida non corría perigo ningún. Entón, ele non quiso esconderse, nen quiso que o levasen para outro sitio a agacharse, nen nada de nada. Ele esperou ali, non tiña medo de que fosen buscar, e foron a buscar. O que me contaron, non Luis Joane, que non falei con el, pero si Maruxa, é que desde que chegou a Bos Aires, María nunca tuvo luz nos ollos, na cara, nin na vida. Nunca. Co estourido da guerra, as autoridades franquistas instalaron na Lavacolla un campo de concentración onde chegaron a vivir hacinados en condicións infrahumanas arredor de 2.000 internos. Os presos eran sometidos a traballos forzados. Estaban obrigados a redimir as súas penas construindo as pistas do futuro aeroporto. Lembra con claridade os seus 96 anos Elisa Tobar. Nos cargaban de tierra e piedras e tal, para después, iban desmontando el terreno y con las bayonetas con líneas eléctricas, con los raíles, las vaciaban y volvían a cargarlas. Eso sí lo recuerdo perfectamente. A nai de María traballaba como cociñeira no campo de concentración da Lavacolla. Cando era nena contáballe as condicións de vida daqueles presos. Cando a familia non lle mandaba algo desde Asturias ou donde fora algo de cartos ou algo de comida, pasábano francamente mal, porque era, se a miña nai, os pobres, ao final tiñan a piel e as costillas, que se lle notaba todas as costillas. En agosto de 1936, 11 veciños de Boimorto, 9 deles membros da corporación, foron detidos e fusilados na comarca de Santiago. 5 foron parar a 2 fosas comúns situadas na zona do Amenal, no concello do Pino, moi preto do aeroporto da Lavacolla. Os restos de 3 deles foron exhumados no ano 2007. Mini Rivas era o alcalde de Boimorto no momento da exhumación. Eu teño un recordo do Amenal cando fixemos a exhumación, cando apareceron os primeiros restos de paseados, da xente do redor que viña a ver, de falar a media voz. É dicir, cando se fala deso, falábase con respeto, con temor, con falar a media voz, que a mí sobrecolleume moitas veces, non? De contado, reconstruiremos o ocorrido en Santiago nos primeiros compases da guerra, pero antes visitamos a Coruña, onde hai uns días 3 familias pechaban unha ferida aberta o 29 de setembro do ano 1936. 89 anos despois, os restos mortais de Juan Boedo, Andrés Pinilla Fraga e Pedro Pinilla Calvete, asasinados en Bertua, regresaron por fin cos seus. Queremos dar las gracias en nuestro nombre, pero queremos darlas también en nombre de nuestro padre, Andrés Pinilla Fachal, que junto con nuestra abuela Carmen fue la otra gran víctima de estos asesinatos, porque siendo todavía un niño, prácticamente un bebé, se acostó una noche, siendo el hijo de una familia en la que tenía un padre, Andrés Pinilla Calvete, un abuelo, Andrés Pinilla Fraga, y 2 tíos, Enrique y Pedro Pinilla Calvete, y se despertó siendo únicamente el hijo de la viuda de un represaliado. Querido Juan, precisamente hoy, me vestí así por ti, de negro, por aquel día triste,
que te quitaron la vida, y de verde por la esperanza que tenías en tu corazón de luchar y de creer por una libertad que hoy tenemos y por eso podemos estar aquí. Os restos mortais de Juan, Andrés e Pedro foron entregados aos seus familiares nunha emotiva cerimonia celebrada no Pazo de María Pita, na cidade da Coruña. A extensión da ditadura chantou a xente, calou conciencias e destrozou familias. Pero cada vez que se abre unha foxa, entra a luz na oscuridade. Unha administración pública nunca se deberá negar a este acto de humanidade, de solidaridade, de comprensión e de restitución da memoria. A verdade non prescribe, igual que a dor. E a democracia só é plena cando é quen de mirar a cara atrás sen medo e dicir aquí houbo víctimas e merecen ser nomeadas, choradas e honradas. Pero hai outros asuntos que marcaron a actualidade estes días, son as novas da memoria. O Goberno aproba a creación da chamada Comisión da Verdade, que nace co propósito de investigar os crimes do franquismo e as violacións dos dereitos humanos perpetradas en España durante a Guerra Civil e a ditadura. Representantes das asociacións memorialistas e tamén os investigadores formarán parte deste grupo de expertos que se constituirá en agosto e que prevé ter listas as primeiras conclusións no ano 2027. Pilar Alegría é a ministra portavoz. Se trata de un Real Decreto que regula la composición y el funcionamiento del Consejo de Memoria Democrática y el Registro Estatal de Entidades de Memoria Democrática, un consejo que va a estar presidido por el ministro Ángel Víctor Torres y que cuenta además con representación de distintos ministerios, también por supuesto con profesionales de reconocido prestigio, representantes de entidades memorialistas, sindicatos y asociaciones empresariales. Y además este Real Decreto establece también la creación de la Comisión de la Verdad destinada a contribuir al esclarecimiento de las violaciones de derechos humanos durante la Guerra Civil y la dictadura de Franco. O Pleno do Congreso aproba co voto en contra de Vox e a abstención do PP a reforma da lei que regula o dereito de asociación e que vai permitir na práctica disolver asociacións que fagan apoloxía do franquismo, do golpe de Estado ou da ditadura. Queda fora a Fundación Francisco Franco porque non se trata dunha asociación. Na Cámara escoitáronse reproches ao Partido Popular por non apoiar esta iniciativa e tamén a decepción do Bloque porque, ao seu xuízo, esta reforma queda curta. Mentres non haxa soporte legal para xulgar os crimes do franquismo, non haberá verdadeiramente xustiza coas víctimas. Señorías, esta norma non nos interpela a nosotros, les interpela a ustedes y a su actitud. Ustedes miran al pasado desde el presente para polarizar en el futuro. Nosotros miramos al pasado, por supuesto, con afán de conocer en el presente, pero para avanzar en la convivencia en el futuro. Acabamos de oír al portavoz del Partido Popular decir que esta norma no les interpela. Que esta norma no les interpela. Es indiferencia frente al dolor, menosprecio, humillación con las víctimas del franquismo, o más bien, señor Fraga, o más bien es connivencia nostálgica con sus propias raíces personales, familiares o como partido político. O Concello da Coruña pide que se declaren como lugares da memoria 3 enclaves da cidade: o entorno da Torre de Hércules que engloba o Campo da Rata e o Cárcere, a casa onde residiu o republicano Casares Quiroga e a Casa Cornide que continúa aínda en mans dos Franco. A Comisión para a Recuperación da Memoria Histórica pídelle tanto ao Concello da Coruña como á Xunta que tomen medidas para obrigar os descendentes do ditador a abrir ao público este inmoble declarado hai 2 anos ben de interese cultural. O PP oponse a pedirlle á Xunta máis implicación para localizar as fosas das vítimas do franquismo. Os populares rexeitan unha iniciativa do Bloque coa que os nacionalistas reclamaban máis investimentos e a creación dunha unidade que se encargue de xestionar os plans de exhumación. Non publicita o plan, non asina públicamente nada, non asiste ás campañas de excavación. Que demostra a pasividade total por parte do goberno galego. E a isto, pois sumamos esa incomodidade, esa actitude de ocultación. Esta lei estatal non obriga as comunidades autónomas a crear un departamento propio para xestionar estas programacións. O Comité de Empresa de Navantia Ferrol coloca unha placa en recordo dos traballadores do naval asasinados durante a Guerra Civil e a ditadura. Estiman que entre os anos 1936
1936 e 1975 puideron morrer na cidade arredor dun 100 de operarios do naval a mans dos fascistas. Carmen Seijas, máis coñecida como Maruxa Seijas, foi nomeada republicana de honra polos seus veciños da Coruña. Maruxa, que acaba de cumprir 100 anos, recibiu esta distinción concedida pola Comisión para a Recuperación da Memoria Histórica e polo Concello da cidade herculina. A Deputación da Coruña crea o Premio Luis Seoane de Deseño. O galardón, dotado de 6.500 euros, recoñece a traxectoria de persoas, colectivos e entidades que sexan relevantes no campo do deseño gráfico e o digital, a comunicación visual ou o deseño de espazos de moda. O prazo para presentar candidaturas remata o 19 de maio. E co gallo do ano Castelao, hoxe visitamos en Compostela a exposición Ollos de Vidro. Reúnen materiais vinculados coa represión que van dende o mesmo momento da represión ata prácticamente antonte. A dimensión da represión en Galicia foi tan grande que aínda hoxe non acabamos de ter representado. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Queremos propoñervos agora unha viaxe ao pasado, a Compostela do verán do 36. O 13 de xullo de 1936 parte cara a Madrid unha delegación encabezada polo alcalde Ángel Casal para entregar nas Cortes Españolas o Estatuto de Autonomía apoiado pola cidadanía galega en referendo. Casal, que acababa de dimitir como alcalde, estaba exultante. O soño polo que tanto traballaran estaba a piques de converterse en realidade. Pero todo salta polos aires 5 días despois de chegar co estourido da guerra. Conversamos con Rafael García Ferreira, doutor en Historia Contemporánea da Universidade de Santiago e especialista na represión golpista exercida na cidade de Compostela. Rafael, que tal? Benvido. Hola, moi boas. Como se viviron aquelas primeiras horas de confusión e de preocupación tralo golpe militar? Bueno, pois a Santiago chega, como o resto de Galiza, a nova de que varias guarnicións, tanto en Ceuta, Melilla, Marrocos, como na península, se están sublevando, e aquí se creou que se chamou o Comité de Defensa da República, que era unha orde directa do Ministerio de Gobernación, que é o actual Ministerio de Interior, e o Gobernador Civil Provincial. En Santiago comezan a reunirse no Pazo de Raxoi, que era a Casa Consistorial, unha serie de representantes políticos, unha serie de representantes sindicais, que son os que empezan a organizarse pouco a pouco ante a probabilidade de que na guarnición da cidade se sumen ao golpe de Estado. Ata pouco antes do golpe, Ángel Casal era o alcalde da cidade, un dos fundadores do Partido Galeguista. Tivo que agocharse, pero pronto foi detido e asasinado. Ángel Casal foi nomeado alcalde de Santiago en febreiro, despois das eleccións xerais, nos que gañou Fronte Popular, na que estaba integrado o Partido Galeguista. O que pasa é que ocorre, Santiago durante toda a primavera de 1936, digamos que é a que está a cabeza do proceso estatutario de Galicia. O Estatuto de Galicia se aproba nese mesmo verán, uns días antes do golpe de Estado, e Ángel Casal forma parte da comisión que vai entregar a Cortes a Madrid. Entón, o golpe de Estado él realmente non o colle como en Santiago, actuando como alcalde. Naquel momento actuaba como alcalde accidental, sendo o primeiro tenente de alcalde José Germán, que era do Partido Federal, e Ángel Casal realmente o golpe de Estado donde se localiza en Madrid naquel momento. Sí que é certo que nese momento el volve para Santiago, se fai ca alcaldía de novo naqueles 3 días entre que se comeza a dar un golpe de Estado e finalmente Santiago cae nas mans dos sublevados, e é finalmente quen rende o poder civil á autoridade militar. El nese momento sí que marcha de Santiago, se vai á casa da súa dona en Arzúa, donde o deteñen, donde o regresan a Santiago, donde pasa un tempo encadeado, donde chega a participar como testemunha nunha causa militar, e de donde a él despois o sacan da cárcere para asesinalo sin que pasara por un proceso como imputado, digamos. Que impacto causou na cidadanía ese movimento? Pois é difícil calibralo, igual que é difícil calibralo para moitos outros que foron asasinados, porque hai que ter en conta que unha vez que o poder militar se fai co poder, con todo o poder, unha das estrategias que seguen é a de impoñer o medo como unha forma de control da sociedade.
Entón, todos estes asesinatos que se levan a cabo extrajudicialmente, por decirlo de alguna forma, non son asesinatos paralegais, porque a legalidade daqueles xuicios que se celebraban naquel momento non era tal, o golpe de Estado é unha cousa ilegal e, polo tanto, aqueles xuicios tampouco tiñen ninguna base legal, e estes asesinatos que se producían sen unha formación de causa tiñan como objetivo causar medo, mandar unha mensaxe. Entón, tiveramos que calibrar como afectou esa morte, ese asesinato, pois na mesma medida que o resto, dunha forma aleccionadora e que o resto entendera a mensaxe do que estaba a ocurrir. No momento no que estourou a guerra, digamos que en Santiago o mapa do terror levaríanos a tres enclaves fundamentais, non? A Falcona, o vello cuartel de Santa Isabel e o campo de concentración da Lavacolla, non? Sí, son os tres espacios de reclusión que vai a haber na cidade, aínda que teñen cronoloxías diferentes, porque a Falcona era a prisión municipal e a prisión de partido judicial, e iso quere decir que xa actuaba como prisión con anterioridade ao golpe de Estado, era unha prisión totalmente regular, que habituaba a acoller a delincuentes comuns, e a partir do golpe de Estado pasa a ter unha función moi diferente, porque empezan a chegar a ela unha cantidade de presos moitísimo maior das que chegaban antes, unha cantidade de presos para os que non estaba preparada para acollelos, e digamos que pasa a ter tamén unha connotación diferente. Eses presos non son presos comuns, son presos políticos, por así decirlo, son presos que se fan noutra circunstancia, e son presos que están ali esperando. Moitos deles non saben moi ben o que, moitos están a espera dun xuízo, moitos están esperando a que se defina a súa condición como preso, e moitos outros son os que salen dali para ser asasinados. Como foi o caso de Ángel Casal e de Camilo Díaz Baliño, por exemplo, non? Como foi o caso de Ángel Casal, de Camilo Díaz Baliño, de outros veciños de Santiago e de outros veciños que non eran de Santiago, porque ali comezaron a chegar persoas, veciños de moitos lugares do sur da provincia, sobre todo do sur e do litoral. Santiago, a prisión da Falcona, comezou a acoller unhas cantidades de presos inxentes, non só pola cantidade de presos que se facían na cidade, sino polos que chegaban de fora, que eso, xa che digo, esperaban ali a ser xulgados, ou esperaban ali non sabían moi ben o que, pero puderon comezar a imaginar, ou puderon comezar a ter o temor de a que estaban esperando cando comezan a sucederse esas sacas, eses asasinatos. Tamén estaba moi masificada, creo, a prisión de Santa Isabel, pero esa empezou a operar despois da guerra, non? Sí, Santa Isabel é un espacio diferente, é o que se coñece como unha prisión central, na propia denominación que os sublevados e que o franquismo tiña para elas, e en principio eran prisións que se crearon non como anexos, non, senón para auxiliar esa necesidade de acoller presos daquelas que non eran capaces de asumir máis volume de prisioneiros. Santa Isabel era un antigo cuartel militar que nunca tivera un uso continuado, porque pola zona na que está, un lugar moi húmido, un edificio moi grande que nunca tivera un acomodo para as tropas. As tropas non estaban cómodas ali, e se as tropas non estaban cómodas, pois evidentemente non iban a estar os presos tampouco. Se fai unha pequena remodelación no ano 1939, por certo, con man de obra presa, con man de obra que é sacada tamén da Falcona, que traballa ali e fai unha pequena habilitación, e a partir de 1940 comeza a actuar como prisión central. É unha prisión que vai a ter un volume de presos incluso maior, con cotas máximas de ata 1.500, 1.600, se non recordo mal, a mediados entre 1942 e 1943, e que vai a ter tanto presos locais como presos que comezan a chegar de outras localidades, tamén de presos que son redistribuídos, que chegaran das frontes de guerra, etc. Xa te digo que é unha prisión que ten unha connotación un pouco diferente, se non é unha prisión de primeiro momento, non é unha prisión que está pensada para aloxar unha cantidade moito máis grande de presos, pero non quere decir que o espacio estivera acondicionado para tal cantidade de presos. As condicións nas que vivían os reclusos debían ser terribles, non? Sí, por lo menos a memoria oral, a memoria dos veciños que nos fala de como vivían ali, pois sí que nos constata que as condicións evidentemente non eran as mellores, como non o eran en ningunha outra prisión. A nivel documental, o que conservamos son algúns poucos expedientes que nos falan de mortes por enfermidades dentro da prisión, como podían suceder tamén en calquera outra. E iso nos revela
pois o que estamos acostumados, non para este tipo de espazos. Malas condicións de higiene, malas condicións de habitabilidade, malas condicións alimenticias, etc. E o terceiro enclave do que falábamos antes era o campo de concentración da Lavacolla. Ali os presos eran sometidos tamén a traballos forzados para construir, por exemplo, as pistas do aeroporto, non? Sí, a Lavacolla é o terceiro espazo que hai na cidade. Naquele momento non era na cidade porque era o concello de Enfesta, pero estaba, digamos, ás aforas da cidade. Neste caso é un campo de concentración o que comezan a chegar presos da fronte de guerra, cando cae a fronte de Asturias, e os presos volven a ter unha connotación un pouco diferente, porque nos campos os presos podían chegar ou co objetivo de ser redistribuídos a outro centro penitenciario, ou podían chegar ali para quedarse un tempo e para formar parte, neste caso, de batallóns de traballadores. Era man de obra forzada, evidentemente, e no caso de Lavacolla, pois traballaron para levar a cabo esas obras de ampliación, de mellora da pista do aeroporto que empezara a traballar nos anos 30, nos anos da República. Eran esos traballos moi cansados, de carga de pesos moi fortes, traballos durante moitas horas, e eran traballos ademais diferentes dos que se podían realizar en outras prisións, porque collendo o exemplo mesmo de Santa Isabel, había presos que traballaban dentro de Santa Isabel, pero facían en outras condicións, traballaban en tarefas auxiliares dos gardas, do persoal de prisións, en tarefas que estaban asociadas ao traballo que eles tiñan, ao oficio que eles tiñan antes de entrar en prisión. En Lavacolla non, en Lavacolla son traballos forzados, moi duros, e que están relacionados con a mellora dunha infraestructura próxima da que se apropia a autoridade militar cando era unha iniciativa civil. Corríxeme se me equivoco, pero teño entendido que estes reclusos sí podían entrar e sair do recinto, non? Aínda que baixo estritas medidas de vigilancia, non? Sí, eles tiñan a capacidade de sair, se relacionaban cos veciños, e tamén hai certa memoria oral de recordo de recordar os presos que pasaban polas casas, os veciños os axudaban, tiñan relación con eles, e está sempre a dúbida de, bueno, e se tiñan esa capacidade de sair, por que non se daban máis fugas, por que non tal? Bueno, porque realmente estaban controlados e non tiñan moi ben a donde ir, non tiñan un sustento. Entón, a razón simplemente era esa, que non lles quedaba outra que volver e que malvivir no campo de concentración antes que vivir ainda peor fuxindo del. E sabemos se aquí en Santiago tamén houbo mulleres presas ou recluídas nestes tipo de espazos, ou ian a outros lugares de Galicia? O que é unha prisión de mulleres como tal en Santiago non existiu. E por estes espazos dos que falamos, mulleres presas sí que hubo. Na Falcona está o caso de Isabel Ríos, que ten unhas memorias nas que fala do seu paso por diferentes prisións, e ela relata como tiña unha cela que era prácticamente para ela sola, salvo que houbera alguén que estaba condenado a morte. Entón pasaban esas persoas, ou esa persoa a esa cela, ela pasaba para outra, e cando volvía a quedar desocupada porque o executaban, porque asesinaban a esa xente, ela volvía a pasar para esa cela. No caso de Santa Isabel e de Lavacolla, sobre todo no de Lavacolla, eu penso que non, tampouco podo asegurar o 100%, e no caso de Santa Isabel, a verdade é que sempre os registros de presos os que eu poden acceder na documentación que vin nestes anos, nunca se falaba de mulleres. Falabas aí un momentiño das sacas. Eu non sei se existe documentación, Rafael, sobre fusilamentos, paseos ou execucións aquí nas inmediacións de Santiago. Hai estudos sobre as cifras totais de paseados para Galiza, pero facer un estudo para Santiago non hai ningún feito, polo menos que eu sepa. Eu non sei o momento. Haberá que irse poñendo, Habrá que irse poñendo. Sí que sería moi interesante ver todas esas persoas que estaban na Falcona, que os asesinaron noutro sitio, pero persoas que asesinaron aquí cerca e que proviñan de outros sitios, claro. Pois, Rafael García Ferreira, moitísimas grazas polo teu traballo e por axudarnos a facer memoria. Unha aperta. Moitas gracias a ti. Hasta logo. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Aqueles primeiros meses de guerra foron dramáticos en Compostela. Os fascistas iniciaron unha cacería contra políticos, sindicalistas e intelectuais que colaboraran coa Fronte Popular e traballaran a prol da campaña do referendo do 36.
Todos foron perseguidos e os cárceres enchéronse pouco a pouco de presos políticos. O calabozo é deprimente. Ten dúas portas separadas por un curto corredor con ferrollos arrepiantes. Alá arriba, preto do teito, hai un fadinelo con 7 reixas. As paredes e os teitos destilan auga que supoño que ven dos retretes que hai en riba. Así describía a militante comunista de Curtis Isabel Ríos a súa cela na Falcona. Ata alí foi conducida tras ser capturada xunto ao seu home Manuel Calvelo nos primeiros días do alzamento. Nos mesmos calabozos onde estivo Isabel Ríos estivo preso tamén o pintor e ilustrador Camilo Díaz Baliño, autor de algúns dos cartéis do Estatuto de Autonomía do 36. O seu corpo apareceu tirado nunha cuneta o 14 de agosto no lugar de Sá, en Palas de Rei, xunto do rianxeiro Sixto Aguirre. Antes de morrer, Camilo escribe nun anaco de papel un poema. Prendinlle na cabeza do meu fillo unha estreliña forxada na Irmandá, e quero ver brillar a luz desa estreliña hasta chegar cegar. Que vexan os demais nesa estreliña a luz da libertá, que vexa que o tesouro máis querido o ten o seu brillar. Tralo asasinato do seu pai, o seu fillo pequeno Isaac, de apenas 15 anos, tivo que vivir agochado uns meses na casa do seu tío Indalecio na Coruña. A represión deixou unha pegada imborrable na familia, como conta Xosé Díaz Castro, un dos fillos de Isaac. Foi unha experiencia traumática. Imagínate, un rapaz de 15 anos cheo de vitalidade, de actividade, de ganas de sacar, de comerse o mundo, de repente, pois lle ven o que lle ven, ten que agacharse aquí na Coruña, na casa dunhos tíos. Foi unha experiencia brutal. Nos días nos que permaneceu preso na Falcona, Díaz Baliño retratou 26 dos seus compañeiros de cela, entre eles o que fora alcalde de Santiago, o seu amigo Ángel Casal, preso o 4 de agosto na aldea de Vilantime, a onde marchara tras entregar o bastón de mando tralo alzamento militar. O seu curmán segundo Xosé Castro nunca esquecerá aquela escena. Así o trasladou o investigador Xosé María do Barro. El estaba firme, a protexerme, en mangas de camisa, e así o levaron, atado cun adival dun carro que logo deixaron tirado no camiño. O corpo de Ángel Casal apareceu tirado nunha cuneta en Cacheiras. Días antes foron asasinados o secretario xeral do PC Jesús Parrado ou o abogado compostelán militante de Izquierda Republicana Manuel Vidal Cobas. Estas execucións, especialmente as de Casal e Baliño, causaron conmoción nunha cidade que empezaba a ver con claridade as consecuencias da guerra, como confesa a militante comunista Isabel Ríos. Cando se foi meu sogro comecei a chorar de tal maneira que non podía conterme. Un pranto silencioso que me saía das entrañas e que non podía frear. Chorei por todos os mortos habidos e por haber. Moitos mortos houberon tras Casal e Díaz Baliño. O editor Xoán Xesús González, Manuel Calvelo axusticiado día de fin de ano ou os irmáns Pasín fusilados en Boisaca en setembro e decembro respectivamente xunto outros 12 homes, todos militantes de esquerda. O pai dos Pasín, histórico sindicalista, permaneceu oculto 3 anos escapando dunha morte segura e a súa familia foi perseguida e humillada sen descanso durante anos. Mi padre escapó permaneciendo durante varios años oculto por los montes cercanos a Santiago. Pasó muchas penalidades mientras estuvo escondido. Un día llegaron y registraron todos los rincones. Recuerdo que subieron incluso hasta el desván y removieron toda la leña que teníamos almacenada para el invierno. Pero él ya se había escapado y no lo encontraron. Como Pasín, moitos composteláns tiveron que permanecer ocultos durante a guerra. Sabe o ben Elisa Tobar. Os seus 96 anos lembra aquela época na que seu pai tivo que permanecer agochado. Papá andaba escondido. Venían los guardias día y noche. De día y de noche. Cuantas veces de noche. Entonces, con el bastón, pum, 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 pataban a ver, se veía en la escuadra, miraban a la escuadra de las vacas. Pero papá nunca lo pescaron en casa porque saltaba por la ventana y marchaba. Los caseros lo escondían tamén. Elisa criouse na aldea de Vilachá, no concello do Pino. Vivía moi preto do campo de concentración da Lavacolla. Tanto ela como María, filla dunha das cociñeiras do campo, souberon da represión exercida polos fascistas en toda esa zona. Esto de la guerra civil fue tremendo, porque después de mucho tiempo
dijo papá, que iban a fusilar a outros dos que los tenían presos. Cando estaba xa traballando no aeropuerto, ela fora a axudar a facer unha comida, e cando estaba aí cociñando, xa fregando os platos, que yo ia un mando decirlle que había que decirlle aos labregos que deixaran 2 carros que facía falta para ir a tirar el estiércol, non? E decía, falaba en castellano. Entonces, miña nai quedaba pensando, pero que esterco, eso meu pai ainda de ser pos que fusilan aí en Boisaca, que só ia un día a semana, que só ian disparos, para tiralos por en calquera lado, como estaban facendo o aeropuerto e había zanjas e todo eso, dixo igual de noite os van tirar aí, e despois por a mañá xa están enterrados e así nadie sabe deles. Coa axuda de María de Elisa, adentrarémonos no campo de concentración levantado nunha antiga fábrica de curtidos pola que chegaron a pasar un total de 6.000 reclusos. Sábeo a xornalista Rosalía Macías, autora dunha investigación sobre este campo incluída no libro Guerra de 1936-1939 en Compostela, editado pola Asociación Cultural O Galo. Hoxe, na ferida aberta no 36, tecemos a historia do campo de concentración da Lavacolla a través da ollada de Elisa, María e Rosalía. Allí se cometieron las canalladas más grandes. Aquello lo mandaba un comandante de ingenieros, el hombre más desalmado que he conocido. Se reía al vernos y nos llamaba los hijos de la pasionaria. Muchos compañeros ya no podían trabajar, que ya no tenían fuerzas para andar y se desmayaban. Nun dos diarios que existen, que o do preso Casimiro Jabonero, que estivo ali preso na Lavacolla, pois describen situacións de traballos forzados xa no propio campo, non só en obras como podemos ver despois que, por exemplo, a do aeroporto, porque o que estaban eran ali esperando ou a ser clasificados, non? Para despois ou ser condenados ou ser enviados a outro campo. Podemos imaginar ese día a día bastante de penuria. Trabajaban con unas vagonetas así, por raíles. Los cargaban de tierra y piedras y tal para el aeropuerto, para hacer el campo, claro. Y con las bayonetas eléctricas, con los raíles, las vaciaban y volvían a cargarlos. Eso sí lo recuerdo perfectamente. Eran soldados, a veces rapaces moi novos, e pasaban tanta fame que traían a veces a manta que tiñan para dormir. A veces alguén lle compraba nalgúnha casa, porque tamén había tanta necesidade de roupa e de todo, que a xente tamén igual lle compraba. E a súa roupa, camisas ou que lle daban ali, a pouca roupa que lle daban, moitos intentaban vendelo. Porque me contaba a miña nai que cando a familia non lle mandaba algo desde Asturias ou donde fora algo de cartos ou algo de comida, pasábano francamente mal. Porque era, se a miña nai, os pobres, ao final tiñan a piel e as costillas, que se lle notaba todas as costillas. E viñan e traballaban por a comida ou algo que lle daban, ou mellor uns chorizos para levar para casa, e todo eso. Recuerdo muy bien uno que venía con una manta puesta así, doblada. La manta era, como iba a ser, de los soldados, era así un color marrón, que tenía unas listas un poco más claras. Y venía, ¿quién me cambia esta camisa? ¿Quién la cambia por una? ¿Me compra esta camisa? Y había quien se la compraba por una bolla de pan. Moita xente tiña relación con estes presos, pois tanto de amizade como tamén de necesidade ou económica, ou como lle queiramos chamar, pois eles a veces tiñan algunhas pesetas que cambiaban por mazás, sobre todo que vendían as mulleres da aldea, ou cambiaban a súa roupa que lle daban no campo, en algunhas mantas. Isto tamén o contaba un veciño de Lavacolla. E logo pois a xente tiña mantas militares na casa porque as cambiaran por comida para os presos. A xente daqui daba a veces pena cando viñan e cando pasaban ali por onde a cárcel e que había uns portalós e tiñan as tablas tiñan separacións e tal, a veces metíanlle cachos de pan por ali porque pasaban de verdad hambruna, porque pedían ya aos veciños que lle deran berzas da horta, das coles, e cocían eso a mellor con un cacho de touciño e dabanlle as patatas e máis eso,
E non tiñan outra comida para traballar pico e pala todo o día. Nos instalan en unas naves. Estamos amontonados. Hemos de dormir unos encima de otros. Los piojos abundan mucho y la sarna empieza a sentirse. Para hacer nuestras necesidades, han preparado en una esquina del campo un cobertizo, donde en una zanja se va evacuando. Pero somos 1000 hombres, y a los pocos días el olor que esto despide es insoportable. Dormían en aquel barraco con pulgas, y unos encima de otros. No tenían donde hacer sus necesidades, que yo sabe Dios qué era. Podían moverse polas aldeas, non? Non era unha liberdade de movimento, era pois para facer tarefas, ou igual tiñan tempo libre, pero evidentemente pois non podían escapar de ali, non? Cando viñan os presos a traballar a nosa casa, a axudar a coller o millo e esas cousas, pois eu tampouco entendía, decía mamá, pero se estaban tan mal aí, morrían de fame, porque non escapaban dunha vez que os deixaban vir por a aldea e tal. Ela decía, estaban esperando un salvoconducto, e a donde iban ir, se había guardias por todos os lados, e o que escapaba non o traían de volta, que o fusilaban, mataban, sabían que se escapaban que morrían. Os presos recluídos no campo de concentración movíanse con certa liberdade pola zona, pero sometidos a unha estreita vixilancia. Así foi como a familia de Elisa coñeceu a Alejandro Vargas, un preso que sabía de música e que relataba nas súas coplas as condicións nas que os reclusos vivían no campo de concentración da Lavacolla. Ela era pequena, pero bueno, o seu pai pois xa era un home adulto e un día coñeceu a Alejandro Vargas, que era un dos presos que estaba nese campo. E como o coñeceron? Pois foi cando papá vino a comprar unas chucherías para los niños, que éramos nosotros. Y entonces vino un camión hasta Lavacolla, pero en Lavacolla le dijo el señor, yo no puedo levar más, ahora tengo que ir andando. Entonces él vino andando con el paquete de las chucherías, y venía el sol y venían cantando Lavacolla, lugar triste, unos 4 o 6 soldados. Lavacolla, lugar triste, no hay tranvías ni autobuses, no hay cinemas ni danzones, hay pulguitas y ratones. Y seguía Lavacolla, lugar triste, nos cansamos de picar el relevo, deseamos que yo creo que no debe de tardar. Entonces papá le dijo, buenas noches, por favor, ¿de quién es la letra? Porque la música ya la conozco. Dijo, de un servidor, dijo. Entonces, desde entonces le dio la dirección y fue viniendo para conocernos a nosotros. Mamá le dio, el día que vino, el primer día, le dio la merienda, y el segundo venía, después venía con frecuencia. Era el leñador y tenía un capote, lo recuerdo muy bien, un capote viejo, bien, andaban muy mal puestos. Y después vino un sitio amigo de los de casa, de papá, de nosotros, que éramos niños. E el, pois, charlaba con elas, contáballe da vida no campo e leváballe novas letras desas cancións que ian inventando para contar un pouco, pois, como era esa vida que les levaban no campo de concentración. Entón, por iso, bueno, esas cancións chegaron ata hoxe, no? A través da miña familia, que as seguimos cantando sempre. Lavacolla, lugar triste, no hay tranvías ni autobuses, no hay cinemas ni danzones, hay pulguitas y ratones. Lavacolla, lugar triste, nos cansamos de picar el relevo, deseamos que yo creo que no hace tardar. Saudamos a Xosé Luis Rivas, a Mini Rivas, político do BNG, pero tamén compositor, cantautor e musicólogo, unha persoa que sabe mesturar como ninguén as dúas facetas, non? A artística e a política. Mini, como chegaron ás túas mans estas melodías? Chegaron de rebote, é dicir, chegaronme porque hai unha familia que
que tiña relación con Alejandro, con un preso que cantaba, que adaptaba melodías que cantaban os presos do campo. Unha é un tango e outra é unha copla de La Parrala que cantaba Conchita Piquer, doña Concha Piquer, ¿no? Son letras tráxicas de sufrimento. O tango é unha canción de sufrimento. O tango é moi curioso porque o tango é unha versión é un tango do ano 35 que é unha copia, un plagio exacto dunha romanza coñecida, ojos negros que fascinan, ojos negros que iluminan, e eles cantan a lavatoria, lugar triste, no hai tranvías ni autobuses, no hai cinemas ni danzones, hai pulguitas e ratones. Falan eso de cando poderán volver á casa. Non se mete, non é unha crítica moi directa, porque tampouco lle lo permitirían cantar, non? E entonces, digamos que lles permiten cantar eso. Veñen de cando cae o frente norte e entonces, pues bueno, hai campos de concentración por todo o Estado español, e aquí hai campos de concentración. Esqueceronse. O silencio que pesa sobre nós é brutal, non? Entonces esqueceuse a memoria da existencia deses lugares de dolor e de morte, non? Porque aquí morreu moita xente. Había torturas e malos tratos, non? Moi malos tratos. Cando fixemos a exhumación no 2007, falábame esta xente que che digo do Amenal e de arredores, falábame de que lles daban, iban formados e que se lle botaban a mao a unha berza para poder comer algo, non? Pois que lles daban uns vergallazos tremendos, non? E que os maltrataban, que estaban cheos de fame. Falan ademais de que viñan exhaustos a buscar leña e que algúns que non aguantaban máis que caían, pois que lles daban un tiro de gracia, non? Na memoria oral nunca sabe o que é exageración e o que é verídico 100%, pero bueno, a memoria está aí, non? E está esa memoria ao caladiño. Eu teño un recordo do Menal cando fixemos a exhumación, cando apareceron os primeiros restos de paseados, da xente do redor que viña a ver, de falar a media voz. É dicir, a pesar de que o silencio pasou por riba nosa e fíxonos esquecer, ou obligounos a esquecer un montón de cousas desas, cando se fala deso, falábase con un respeto, con un temor, con falar a media voz, que a min sobrecolleume moitas veces, non? Esas exhumacións da fosa do Amenal xa datan de hai case 20 anos, creo recordar. Creo que eran 11 concelleiros, non sei se ao final conseguiron recuperar os restos de todos. Como quedou toda esa historia? Eran 12, un escapou ferido. No Amenal eran 6 e un que escapou, menos un que escapou, 5 corpos. Os outros 6 están en Ortoño, ou estaban en Ortoño, no cemiterio. Eses foron digamos, catalogados. Houve levantamento de cadáver con fotografías e todo, non? Polo bon facer do xuíz da zona, non? Pero os do Amenal conseguimos encontrar 3, nada máis. Faltan os outros 2. Cando as condicións señan factibles, pois sacarémonos. Desde hai varios anos os historiadores, tamén as asociacións memorialistas, tentan recompoñer, non, ese puzzle a través destas exhumacións e de outro tipo de iniciativas, pero non sei, Mini, se hai vontade política para intentar recompoñer todas estas pezas. O que non hai é vontade democrática por parte de moi pouca xente. E isto é moi triste, porque unha democracia ten que se sentar sobre a verdade, e sobre a memoria, e sobre a reparación. E aquí non se reparou nada. Aquí hai mortos nas cunetas. Os nosos montes están sobre todo nas lindes de xurisdiccións, de provincias. Apareceron cantidade de cadáveres, facendo carreteras, levantáronse fosas e volveronse a tapar en silencio,
Isto non pode ser, é dicir, que pasa? Que non cicatrizaron as feridas? Que pasa? Que é o que pasa? Por que non transmitimos esa memoria? Por que non sabemos que... Por que temos condenado a unha serie de xente que o esquecemento absoluto, como se non nacera, como se non vivira, como se non pasara por este mundo, non? Como se non deixara pegada, e deixárona, porque era xente, generalmente era xente que soñaba con un mundo mellor e que soñaba con facer algo bo deste valle de lágrimas que se decía naquel tempo, non? Bueno, é unha absoluta injustiza. Eu estou falando dun concello neste caso que debe ser o único concello en Galicia que por unanimidade da Corporación Municipal, polos tres partidos, polo PSOE, Partido Popular e BNG, que conseguimos por unanimidade facer a exhumación a conta do concello todos de común acordo de que había que traerlos para a casa, os que estaban tirados fora, había que traerlos para a casa. E, bueno, iso conseguiuse no 2005, aprobouse unha moción que presentamos desde o BNG, e non pasou nada, é dicir, fixose un libro, fixose un homenaxe, e pelillos a la mar, aquí estamos. Pero crees que agora mesmo se dan as condicións tal e como están os posicionamentos políticos, donde incluso hai partidos que se atreven a negar os crimes do franquismo? Danse as circunstancias para que se poida facer un traballo similar noutros puntos de Galicia? Eu creo que sí, eu creo que sempre hai circunstancias. Si somos capaces de apelar a xenerosidade e si esquecemos a estupidez política que estamos vivindo, porque o que estamos vivindo é unha auténtica fraude democrática. Está chegando a un punto en que non falamos da res pública, da cousa que nos concerne a todos. Non estamos falando de estupideces. Isto é o que se pretende. O que se pretende é demonizar a política, convertila nunha porquería para chegar a posicionamentos totalitarios, a posicionamentos moito máis duros. Eu creo que sempre perdimos a mellor época foi no 78, 79, 80. Foi cando se podía facer un grande pacto de decir, señores, vamos levantar, vamos rascar as carapelas, chamábamos de nós, as feridas, vamos rascalas para ver que hai e vamos facer, temos que facelo. Pero non, deixamos morrer os familiares que sufriron tanto, deixamos morrer os que sufriron tortura, deixamos irse en silencio, sin que nos transmitisen nada, sin que públicamente se dixese case nada, e deixámonos ir tristes, eles e tristes nós. Eles tristes por non ser recoñecido o seu sufrimento e a súa aportación. Nós, por seguir no silencio e por non teremos transmitido ese aloumiño que tiñamos que darles. Pois Mini Rivas, moitísimas grazas por pasarte pola ferida aberta no 36. Foi un auténtico prazer. Unha aperta. Moitas gracias. Que perverso Solla es, criminal de vocación. Desde o cárcere o levaches a morte con outros dous. Suplicouche pola vida con palabras de razón, e ti que foras amigo, fúchelo seu matador. Abre a porta, carcereiro, que a Casal quero levar. Trai o orde do xuiz e nada lle vai pasar. Do preso fixolle entrega e con el dos outros dous. Casal, o ver o seu amigo, un pouco se serenou. Solla, ti que es meu amigo, ti non me irás matar. O meu amor é Galicia, miña patria son leal. Nunca ninguén fixen dano como alcalde da cidade. Solla, que é un asasino, as razóns non escoitou. Entrañas de criminal, de 2 tiros o matou. Despois foi a Santiago e en 10 tascas disfrutou bébedo de viño tinto e do relato felón. Queremos centrarnos agora na figura de Ángel Casal, alcalde de Santiago, asasinado no 36, membro do Partido Galeguista e tamén das Irmandades da Fala. E facémolo con Xosé María do Barro Paz, autor dun abondoso estudo sobre Casal. Señor do Barro Paz, que tal? Benvido. Boa tarde. Estamos falando dunha persoa moi comprometida co país, non só dende o punto de vista político, senón tamén dende o punto de vista cultural. E falamos especialmente do seu labor como editor, non? Sí, Casal foi basicamente un editor.
Tamén fixo incursións neste ámbito na promoción de tanto da literatura galega como de determinados xornais que non estaban sempre en galego, pero que eran unha liña de defensa do galeguismo. Estamos falando dunha persoa que estivo detrás de dous proxectos editoriais moi importantes para o país, como son a Editorial Lar, a Editorial Nós. Que papel xogaron estas dúas empresas no relanzamento cultural de Galicia? Na miña opinión foron moi importantes as dúas. A primeira, como sabido, fixera en sociedade con Leandro Carré, embarcouse con Casal no lanzamento de Lar, que foi das primeiras coleccións de literatura que tiña unha publicación periódica ao xeito das que se facían polo mundo adiante. Foi a primeira vez que en Galicia se abordou unha publicación deste tipo, que era pezas pequenas, o que se chama literatura de bolso, porque se podían levar, normalmente se levaban no peto e se aproveitaba calquera momento de descanso para ler. En Casal implicouse desde o primeiro momento na campaña pro do Estatuto do 36, de feito, teño entendido que puxo a disposición da causa galeguista tanto as súas máquinas, os seus talleres, acolleron importantes reunións, non? Dicía Castelao del que fixo el máis por Galicia que calquera de nós, non? Eso é evidente. Sería parte do seu tempo e da súa maquinaria, dos seus gastos particulares poños ao servicio do Partido Galeguista, xa antes das Hermandades da Fala, de todo o que tuvera que ver coa defensa da cultura galega. Non os esquezamos quen editou a maior parte das publicacións que fixo o Seminario de Estudos Galegos, do que tamén formou parte. A nivel político, como chega a tal alcaldía de Santiago, Ángel Casal? Bueno, hai que pensar que a República que chega no ano 1931, o 14 de abril de 1931, non é como consecuencia dunhas eleccións, chamémoslle xerais, dunhas eleccións ao Parlamento Español, sino que foron unhas eleccións municipais. Esas corporacións municipais, tal como estaba a legislación naquele momento, tenían que renovarse na súa metade aos 2 anos. No ano 33, ao goberno xa da dereita non lle interesa porque pensa que pode perder o poder. Entón, dilata esas eleccións, nomean unhas corporacións municipais a dedo que non teñen nada que ver prácticamente cos resultados que había das eleccións do ano 31. Entón, no ano 36, unha vez que gana a esquerda, gana as forzas da Fronte Popular as eleccións, pois deciden que é necesario cambiar os concellos. Como non houbera eleccións desde o ano 31, pois o que deciden é repoñer como concelleiros a todas aquelas persoas que no ano 31 saíran eleitos concelleiros. Que pasa? Que en algúns sitios, como no caso de Santiago, estaba moi mermada esa corporación. Entón, como en tantos outros sitios, nomeanse unhas xestoras na que participan todos os partidos que se presentaran as eleccións ao Parlamento e designan aos seus militantes para candidatarse a eses cargos de concelleiro. E unha vez Casal accede como concelleiro a esa nova corporación municipal de Santiago. Unha vez que se constituye o concello coas persoas nomeadas, deciden elexir alcalde. Correspondíalle a outro escritor tamén moi centrado no teatro como foi San Luis Romero, autor dunha peza das máis representadas do teatro galego, o Fidalgo. Este home correspondíalle ser o alcalde porque se viña da corporación do ano 31. Mais o señor San Luis Romero non quiso, entón non se presentou o día que se fixo convocatoria para a elección dos cargos e entón en ausencia decidiron buscar outra persoa e foi Casal. E chegou así o consistorio. E en xullo do 36 estoura a sublevación e ele estaba en Madrid, ¿no?, entregando o proxecto do estatuto que fora refrendado, ¿no? Sí, ele estuvera moi ao servicio da propaganda do estatuto. Nese momento era alcalde de Santiago, tamén era vicepresidente da Diputación da Coruña e ela vai no grupo de políticos que fan entrega do estatuto. E nese momento, cando están en Madrid, o Partido Galeguista decide que os concelleiros que tiñan, dado que xa se conseguira o estatuto,
en vista das presións que había, sobre todo dos grupos da esquerda máis relevantes no elemento político daquel momento, ainda que non eran elementos que formasen parte dos concellos, que era preferible abandonar os seus cargos e deixar que cada concello pois elegise o xeito mellor para a súa gobernanza e non estar naquela tensión pelexando diariamente con elementos ollos ao concello. Entón todos dimiten, incluído Casal, ainda que Casal non estivese presente, co cal deixa en o 7 de xullo deixa de ser alcalde de Santiago. Regresa a Compostela e cando se produce esa entrega do bastón de mando e que foi del? Entón el en principio manifesta que non ter medo de que lle poda pasar nada, porque el non fixera nada. A el ordenanlle entregar as chaves do concello á autoridade militar, así o fai, e que como estuvera fora non tivo nada que ver coa entrega de armas que se fixera a persoas desde o concello, que ele non estaba en Santiago cando se produciu eso, e entón sácase do medio. Que solución busca? Pois ir para asunto dun parente seu, un Casal, que eran da parroquia de Pela en Ilantime, en Arzúa. Ela se vai non a esconderse exactamente, porque non se escondeu, pero si estará. De todas maneiras, xente que conocía debeu dar parte ás autoridades novas, ás autoridades sublevadas, no día 4, creo que se nos foi trabocado, van a buscar o 4 de agosto. E o levan para Santiago. Fai unha declaración, en principio non o inculpan de nada, pero non o deixan salir. E o día 8 deixan sair, pero xa para que o esperen na porta os falanxistas e o paseen. E na noite do 18-19 apareceu morto perto de Cacheiras. Polo que se pode ler nos seus traballos e noutros textos tamén, Casal intentou resistirse todo o que puido a salir desa cela porque sabía que non lle esperaba nada bon, non? El era consciente nese momento, non, de que iba a morrer. Exactamente. Ainda que nunha entrevista que tuveramos Ernesto Vázquez Souza e máis eu con un parente que era fillo do dono da casa naquele momento, que tiña 7 anos e que estaba xusto con Casal cando prenderon, recordaba perfectísimamente xa un señor maior, cando nos falamos con él, este señor ainda nos dixo, él ali non tiña medo ningún, porque decía que non lle podían fazer nada, porque acreditaba na justiza, e se non había nada de que inculpalo, pois a súa vida non corría perigo ningún. Entón, el non quiso esconderse, nin quiso que o levasen para outro sitio a agacharse, nin nada. El esperou ali, quitouse de Santiago, que era evidentemente máis perigoso. Ali non tiña medo de que fosen buscar, e foron a buscar. E logo, eso sí o sabía, porque o viu nos días que estivo detido ali, no, como a moitos o sacaban e non volvían a aparecer. Os fascistas non se conformaron con asasinar a Casal, tamén quixeron destrozar a imprenta Nós, non? Todo un símbolo do galguismo, non? Sí, a imprenta Nós, que se salvaron cousas gracias a un cura. A maior parte da igrexa, como sabido, puxose da parte dos sublevados e non axudou nada a xente que non estaba nese lado. Pero sempre hai algún membro da igrexa que fixo cousas, en concreto na editorial Nós, pois salvaronse cousas gracias a iso que se agacharon, entre outros o códice clandestino que se estaba imprimindo daquela. Xosé María do Barro, que supuxo a desaparición de Ánxel Casal para a política e para a cultura galega? Que tería pasado se el continuara vivo e non se interrumpira a súa traxectoria nese momento desa forma tan vil? Eu creo que na política se quedaron un moito, porque el, basicamente, sacando ese período, máis por necesidade que outra cousa, que se viu en parte obligado a ocuparse da alcaldía e tamén da diputación, en nome do partido, pero el normalmente tanto nas hermandades como no partido nunca ocupou, nin quiso ocupar cargos relevantes. O traballo ocupaba moitas horas e el pensaba que abondaba con ese traballo ao servicio da causa da literatura e da cultura e
da política galega, non? Entón, no aspecto cultural, sí, desapareceu pois a editorial máis importante que houve en Galicia antes da sublevación militar, en toda a historia de Galicia. Nunca houbera unha imprenta que acabase o nivel de volume de publicacións, de calidade de publicacións, e con unha certa planificación. E entón perdeuse, evidentemente, unha gran figura do mundo cultural. Pois Xosé María do Barro Paz, moitísimas grazas por orientarnos e axudarnos a transitar polos mundos de Ánxel Casal. Grazas por acompañarnos hoxe. Unha aperta. A vos, moitas gracias. Un piar fundamental na traxectoria vital e profesional de Ánxel Casal foi a súa compañera de vida, María Miramontes. Queremos coñecela un poquinho mellor coa axuda da historiadora Encarna Otero. Encarna, moi boas. Hola, moi boas. E digo compañeira, non esposa, porque María participou activamente de todos cantos proxectos políticos, económicos e culturais emprendeu Casal, non? Sí, foi unha compañeira de vida e unha compañeira de trayectoria e traballo, non? Hasta o final, en máis, en América, no exilio, decían que ela seguiu levando a Ánxel Casal no seu corazón e na súa fronte toda a vida, non? Porque todo partillaron conxuntamente. A actividade económica, os negocios, o comercio de retallos que abriron en Coruña, a imprenta Nós, todo. O único, digamos, que era un pouco diferente era o traballo de modista de María cando se adicou a ese oficio que ela aprendera desde pequeniña, e o traballo de Ánxel Casal vinculado a outras cousas, non? A prensa, a actividade política, etc. Pero os dous pertenecían ás Irmandades da Fala, os dous, é dicir, tiñan todo destes proxectos de vida que se conxugan desde moi novo e que hasta o final continúan pois por vías paralelas, pero ao mesmo tempo que se entrecruzan. Quizáis María é a gran descoñecida, non? Teño lido por aí que era unha moza intelixente, moi formada e moi comprometida, non, Encarna? Sí, ela entrou con 11 anos, os seus pais que eran criados no campo, se trasladaron a Coruña para que a súa familia tuvera mellores posibilidades, e María entrou con 11 anos a traballar, como era normal naqueles anos, de aprendiza nun taller, non? De aprendiza nun taller de coser, e a súa capacidade de aprendizaxe máis a súa capacidade de formación permitíronlle pasar a modista, é dicir, non só coser, sino cortar, saber de patronaxe, saber de tecidos tamén, porque tiveron unha tenda conxunta de retallos en Coruña e ela e Ánxel. E seguramente non, como Ánxel estuvo un tempo emigrado en Francia e coñecía francés, sabía francés, pois iso lle permitiu ela aprender para logo manexar o que naquel momento era o centro, digamos, da moda en toda Europa e en outras partes do mundo de Francia, non? Entón, seguramente, figuríns, revistas, todo isto, viña, que chegaban a Coruña, porque o Porto de Coruña era un espacio de comunicación moi importante con Francia, pois ela tamén tuvo esa formación na que ao principio colaborou tamén Ánxel de saber, digamos, de descubrir a través de francés algo que necesitaba para a súa formación como modista. Como esa Coruña era xa un xérmolo naquel momento, non é de agora, era xa un xérmolo naquel momento de todo este mundo do bo facer na costura, non? Ambos, explicabas antes, militaban nas Irmandades da Fala, tiñan clara a necesidade de traballar a prol do desenvolvemento de Galicia, pero desde a lingua e desde a cultura galegas, non? Si eles partillaban, digamos, con todo o ideal que naquel momento se puxo en marcha desde as Irmandades da Fala e os seminarios teos galegos, e logo despois a editorial Nós tamén, era facer de Galiza un país de seu, e claro, as sinais de identidade deste país de seu pasaban polo seu idioma, pola súa cultura, pero non só polo seu idioma. Eles foron uns dos impulsores das escolas de ensino en galego, non? Que na Coruña chegou a abrir unha para nenos, pero de todo o conxunto, non? Porque nese todo estaba o teatro, a música, estaba todo un abano cultural enorme, inmenso, que Galicia tiña de seu e que era necesario que desenvolvera, non? No ano 24, Casal funda xunto a Leandro Carrea Editorial Lar, aquel proxecto, non chegou a callar por diverxencias entre ambos, non? 3 anos despois nace Nós. Que significaron e que papel xogou, que significaron estas editoriais e que papel xogou tamén María na vida de ambos proxectos económicos? Nós podemos decir que foi a primeira gran editorial galega. Non viuda nada.
como todo, viu de ensaios anteriores que foron callando uns, outros non tanto, e que ao final pois diron nacimento a nós, non? E claro, nós tiña un proxecto, era un proxecto empresarial, era un proxecto cultural, era un proxecto de nación, porque era un proxecto lingüístico, e ademais que combinaba o traballo, digamos, do idioma en galego en diferentes publicacións, co traballo xa de unha empresa editorial, é dicir, as capas tiñan que estar, estaban promovidas como elemento de atracción para que a xente o vira nos escaparates e ese libro entrara tamén polos ollos, nunca mellor dito, pero desde a capa, por tanto aí, pois desde Carlos Maside hasta Castelao, hasta todos os que colaboraron en facer desas capas un obxecto en si mesmo importante, mas tamén, por primeira vez, nos aparece un escaparatismo, é dicir, os libros tiñan que venderse, e para venderse había que velos, e por tanto que as librerías tamén tuveran eses libros como mostra do bon facer de Galiza, non? Por tanto, é todo un proxecto, digamos, artístico de deseño e ao mesmo tempo empresarial e ao mesmo tempo político que se elaborou a partir deses anos 20 e que chegou hasta o ano 1936 en que afogaron en sangue. Que interesante. Coa chegada da Segunda República, Encarna, intensifícase o compromiso político tanto de Ángel como de María, ambos trasladanse a Santiago, participan na fundación do Partido Galeguista e creo que María, corríxeme se me equivoco, pero creo que era partidaria de crear unha sección feminina incluso, non? No, é que eso xa viña das Irmandades, sabes? As Irmandades tiña a sección femenina das Irmandades. Sí, as Irmandades da Fala tiñan xa unha sección femenina moi activa, e ademais activa en promover actividades que hasta este momento as mulleres tiñan negadas, como era pisar escenarios, é dicir, facer teatro, facer músicas corais e abrir novos campos, digamos, para que son as sin sombreiro galegas, entendes? Son as sin sombreiro galegas, todas esas mulleres irmandiñas. E, lóxicamente, eso que logo callou tamén na Asociación Republicana Coruñesa, que tamén foi moi activa, con unha vertiente xa, igual que as Irmandades da Fala feminista, é dicir, de reivindicar os dereitos da muller, logo, dentro do Partido Galeguista, pois tamén se manifesta na actuación política das mulleres, con seccións propias na nosa terra e con unha solicitud propia e un chamamento ás mulleres para que votaran o estatuto. Entón, hai todo un bo facer feminista, pero completamente feminista, desde xa as Irmandades da Fala, que naceu, xermolou no Grupo de Coruña, onde María era militante das Irmandades, e que logo aparece tamén en Betanzos, en Santiago, en Ourense, é dicir, que se vai estendendo a modo de mancha de aceite, si queres, por toda Galiza, desde as Irmandades o Partido Galeguista. Coa vitoria da Fronte Popular, Casal chega a alcaldía, ambos se implican no referendo do Estatuto, da imprenta de Nosa en moitos dos cartéis do referendo, non? E ela tamén forma parte activamente, non? Na comisión que levou as Cortes o Estatuto. Bueno, María traballaba, seguía en Santiago, era moi cotizada como modista e iso apoiaba económicamente o proxecto de Nosa, o Partido Galeguista. É dicir, eran uns ingresos permanentes que iban para aí. E sí, efectivamente, María participa activamente en todo o que ten que ver a imprenta Nos cando o tempo lle queda libre. Incluso un dos traballadores da imprenta Nos comentaba que a veces María cosía, porque daquela os libros eran cosidos. Cando tiña tempo, pois tamén participaba na imprenta cosendo, porque eran libros moi manuales, non? E ela é a única muller, que cando o Estatuto é plebiscitado en Galiza e de Santiago sale a comitiva encabezada pois por Ángel Casal, porque era o alcalde e foi o que proclamou desde o Obradoiro o referéndum do Estatuto, pero cando, según prevía a Constitución, se trasladan a Madrid para entregarlo en Cortes, para que en Cortes se debatira e se aprobara, pois María é a única muller política e militante que acompaña a esta comisión para entregar o Estatuto como correspondía nas Cortes de Madrid. Pero chega a sublevación, todos estes proxectos saltan polos aires e eso home é detido e executado. Como vive ela, como vive a familia estes acontecementos? Bueno, María vivía naquele momento en Santiago, ela era moi amiga de Antonia, moito. A Antonia é a muller de Camilo Díaz Baliño. Eran amigas, as dúas militaban, de feito, cando Ángel Casal e María chegan a Santiago, pois se instalan na casa de Camilo Díaz Baliño e Antonia, non? Na Rúa das Hortas. Ben, pois, o primeiro é que María, que procuraba ir a Falcona, a apoiar a Ángel Casal e a ter información sobre él, pois lle entregan un reloxo e entregan unhas permanencias que confirma que efectivamente Ángel Casal foi asesinado, como se foi con Pepiño Areosa nunha das revoltas en Cacheiras, non? Entón, ela, nese momento,
se dá conta de que ela tamén está en perigo. En ese momento eu creo que cando ela é consciente do perigo. E entón, bueno, pois chega a Coruña, a familia de Ángel Casal lle presta apoio e de feito ese apoio vai a resolver que ela poida sair vía Portugal para América, para Buenos Aires, donde además ela ten familia, é dicir, tiña curmáns ali, e bueno, a min o que me contaron, non Luis e Anne, que non falei con el, pero si Maruxa, é que desde que chegou a Buenos Aires, María nunca tuvo luz nos ollos, na cara, nin na vida. Nunca. É dicir, o pensamento, o cariño, o amor e o proxecto con Ángel Casal viviu sempre con ela, a pesar de que seguramente por razóns de papeleo acaba casando con un curbán en Buenos Aires, pero seguramente para estabilizar unha situación que de outra maneira pois o mellor non podía, non? E toda esa actividade tamén política deixou na súa época do exilio, Encarna? No, ela continuou militando, a min isto sí que me comentaron, ela continuou militando en Buenos Aires, colaborando, ela tiña que traballar, seguía traballando como modista para sustentarse económicamente, pero seguiu colaborando no exilio ca militancia. Por exemplo, a min me comentaron que algunhas das bandeiras do Partido Galeguista no exilio foi ela que nas fixo, é dicir, ela seguiu militando na medida das posibilidades e de apoio no mundo do exilio. Nunca deixou de levar no corazón e na cabeza que Galicia tiña que ser un país de seu, e dentro do que se podía facer no exilio o levou facendo, o seguiu facendo hasta a súa morte. Despois de todo o que ela fixo, como é posible que permanecera tantos anos invisibilizada, sempre á sombra do seu home, non a carón do seu home? Bueno, eso non é ninguna novedad. O traballo que nos costa sacar as mulleres con vida propia, e sobre todo cando son parella de estes homes tan, digamos, porque claro, a construción da historia a partir dos homes é terrible, porque as mulleres que foron importantísimas, que fixeron cousas, costa moito sacalas. E eu creo que tamén aquí tuvo algo que ver o feito de que ela se casara en Buenos Aires co seu curmán. Son todos estes mundos tan masculinos e machistas que, bueno, pois por sorte as mulleres e o feminismo vamos sacando a luz, vamos lle poñendo focos, vamos dicindo que a historia sin elas non é verdadeira, é falsa e, por tanto, que hai que contar a partir da verdade. Pois, Encarna Otero, moitas grazas por abrirnos os ollos, axudarnos a coñecer mellor a María Miramontes. Moitas gracias. A ti. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Co gallo do ano castelao, hoxe queremos coarnos na exposición Ollos de Vidro, as formas doutra historia de Galicia, que podedes ver no Auditorio de Galicia en Santiago. Son 300 pezas elaboradas por un cento de creadores e creadoras coas que debuxar e construir a Galicia do último século. Germán Labrador é o comisario da exposición. Germán, que tal? Benvido, grazas por acompañarnos. Hola, que tal? Como en todo relato, a realidade que se nos presenta depende, claro, da perspectiva desde onde miremos, non que ollada se ofrece nesta exposición. Como se ve a Galicia do século XX a través destes ollos de cristal? Claro, moi interesante, non? Porque traballando na investigación da exposición, pois foise facendo evidente que para Castelao a cuestión da ollada, a cuestión da construción política e estética da ollada era un elemento decisivo, non? Cando ele escribe O ollo de vidro, ele está misturando varias tradicións diferentes, non? Por un lado, ele está pois traballando dende a literatura oral popular, dende os contos de defuntos e aparecidos e as santas compañas, pero tamén dende esa beta do humor galego que reflexiona sobre a morte para rirse dela, non? Non debe usar nada doado a selección dos autores e autoras e tamén das obras, non? Efectivamente, hai unha investigación de 2 anos detrás do proxecto, tampouco un proxecto pechado, nin se concibe como tal, igual que están estes autores e autoras, podían estar outras obras. O importante é que todas foran, digamos, significativas e que permitisen fiar dun xeito aberto, dun xeito provocador este relato de relatos, non? O que Castelao, ademais desa tradición oral popular, mistura no seu ollo de vidro
e tamén a tecnoloxía do século XX, Castelao era médico, incorpora unha tecnoloxía moderna como son os rayos X, que se desenvolveron como procedimento en 1895, e só 2 anos despois xa estaban operativos no contexto de Galicia. Para Castelao esta idea lle fascinaba, non? De que a xente conseguise ter unha imaxe interior da materia, dos espectros, dos fantasmas, dos misterios que a materia garda para sí. Como facer eso coa linguaxe, como facer eso coa arte, co debuxo, como facer unha radiografía espiritual, unha radiografía política, unha radiografía estética da realidade. É un pouco o cometido que lle vai dar os creadores. Entón, de algún xeito, a exposición é un conxunto de ollos de vidro, un centollo, non? A idea de que detrás do centollo está a idea do Argos, da multiplicidade dos ollos, que son unha perspectiva múltiple e simultánea, pode intentar construir unha ollada sobre a realidade complexa e non simplificadora. E tampouco agarda que o espectador saia dali con un discurso pechado, non? Mais ben ao contrario, que quere abrir o ollo do espectador e provocar unha serie de experiencias de recoñecer e desrecoñecerse pois neste propio, digamos, conxunto de materiais que a exposición ofrece. A exposición, digamos, que está dividida en 5 bloques, se non me equivoco, episodios que van desde a construción transatlántica do capitalismo do século XIX ata a contracultura dos anos 70 e ata a Galicia actual. Eu quería determe, se che parece, nese período que vai desa etapa luminosa dos anos 30, por dicilo de algún xeito, que coincide coa proclamación da Segunda República ata o oscurantismo da Guerra Civil e o franquismo, non? De que elementos botades man, a través de que obras se van construindo ese relato, ese tránsito da Galicia que puido ser a Galicia que acabou sendo despois da guerra? Moi ben, creo que aí iso resultou o cerne da exposición. Entrámonos moito no contexto da Segunda República para pensar as alianzas entre intelectuais, políticos, escritores republicanos e galeguistas coas culturas populares do momento. Interésanos moito a Antroido, por exemplo, un dos obxectos que podemos ver que nos cedeu o Fegai foi a película do Xirobio, que é a primeira película de ficción que se roda en Galicia a partir dun conto dunha cousa de Castelao ambientada no Antroido de Vigo. Hai tamén unha peza de Alrábade a partir dos 6 poemas galegos de Lorca. García Lorca foi o único poeta que nos anos 30 escribiu un libro de poemas enteiro nunha lingua diferente, unha lingua peninsular diferente da súa, como un xesto político, como un xesto de dicir que a República tiña que ver con multiculturalismo e que a posibilidade dunha España republicana necesitaba que houvese, digamos, unha Galicia soberana, o mesmo en Cataluña, en Euskadi, en Andalucía, non? Analizamos algunhas imaxes, como foi a homenaxe que fixeron as irmandades da fala de Coruña en Carral, o monumento dos mártires, no ano 31, tamén algunhas alegorías republicanas, algunhas figuras vinculadas co anarquismo. Tamén temos a reconstrucción de como eran os muros electorais do 36, como a reconstrucción dunha parede con cartaces orixinais de defensa do Estatuto do 36, e logo permitímonos unha reconstrucción como se fose, digamos, unha escultura gráfica dos anos 70 do cartaz da famosa vaca que é ordeñada en Madrid, pero alimentada en Galicia de Castelao, formalizado por un novísimo Isaac Díaz Pardo. E como está representada a represión, a longa noite de pedra cantada por Celso Emilio? Temos a seguinte sala, que é a sala central da exposición, unha sala moi potente, unha sala moi dura tamén, onde se reúnen materiais vinculados coa represión que van dende o mesmo momento da represión ata prácticamente Antonte. O que pensamos tamén é como precisamente os tempos da memoria son tempos que están retornando todo, non? E que necesitan, digamos, volver a pensar unha outra vez. A dimensión da represión en Galicia foi tan grande que aínda hoxe non acabamos de ter representado
esa represión. É importantísimo todo ese traballo que durante 80 anos fixeron investigadores, antropólogos, artistas, diseñadores, fotógrafos, etc. Así que nesa sala, que para min a sala máis conseguida da exposición, hai unha pequena colección deses elementos, empezando pola reproducción do mural que Xosé Vizoso fixo en Celanova a petición de Arraianos e da Asociación pola Memoria, da Recuperación pola Memoria Histórica de Celanova no Monte do Zurriolo, que é un mural no que se homenaxean os represaliados na guerra e tamén a persecución da guerrilla. É unha sorte de Guernica galego espectacular e moi poderoso, que normalmente a xente ten que é unha peza de land art e hai que ir a ver o monte, pero fixemos aquí unha reproducción muralística en sala, que creo que é unha oportunidade excelente de contemplar esa peza en directo con toda a súa poesía. Foi unha mágoa, pero tamén unha pequena, unha sorte de consolo, digamos, poder ter inaugurado apenas uns días antes do pasamento de Xosé, pois este mural. Logo temos un mural co fardel da guerra de Conde Corval, tamén unha testemunha importantísima, unha sorte de pinturas negras na Galicia, da represión. Temos as imaxes de estampa popular galega, que no ano 68 tivo lugar en Santiago e en Tui foi secuestrada polo réxime baixo a acusación de inxurias ao exército, e é digamos, unha panorámica, un friso do que foi a arte política popular de vanguarda nos anos 60. Hai moita historia de imaxes secuestradas, de imaxes prohibidas, de imaxes perdidas ou profanadas nesta sala da Guerra Civil. E logo Xurxo Allán, tamén outro colaborador importante, ofrece dúas vitrinas con material inédito de exhumacións vencelladas á guerrilla antifranquista galega. Temos unhas reproduccións dos xornais que os guerrilleiros editaban para informarse e entreterse dentro da propia guerrilla. Hai un traballo fascinante por parte de arqueólogos e asociacións memoriais de reconstrucción material, forense, arqueolóxica dos escenarios destas resistencias, e ali temos como se fose na escena de dous crimes, dúas investigacións vencelladas a dous episodios de represión da guerrilla cos distintos materiais orixinais que se poden ver en primicia absolutamente nesta exposición. Logo tamén temos fotografía de testemunha como as imaxes de Nicolás Combarro ou de Clemente Bernard nos campos de concentración galegos, que tamén outro capítulo borrado da memoria. Temos unha alusión ao enterro de Franco en Cuelgamuros en 1975, en Velorio Español, de Ayaso, de Manuel Ayaso. E logo temos tamén unha peza importante de escoita, que Joan Xil foi un dos comisarios, investigadores e artistas que acompañou comigo, con María Bella, o traballo da exposición nestes meses. El fai unha paisaxe sonora en dous tempos, recollendo ritmos, frases, memorias esquecidas, digamos, da historia moderna galega, e hai como unha encrucillada no centro da sala da Guerra Civil, dende o interior desa encrucillada pódese escoitar todas esas voces, estímulos, cancións, berros, vencellados a unha historia comunitaria, colectiva, que a guerra tamén rompe, non? Pero logo hai moitas outras pezas, digamos, en vitrina, tamén un monitor, o romance dun comandante da guerrilla que foi asesinado. Realmente todo este conxunto de materiais, algún outro que seguro que esquezo, pois configura unha sala poderosísima, que creo que desde que se fixera a exposición do Memorial da Liberdade, pois eu agora mesmo non identifico un conxunto tan conmovedor ao redor
da guerra civil no caso galego. Unha exposición, desde logo, Ollos de Vidro, moi ambiciosa, que desde logo demostra a importancia da función social da obra da arte como espello onde reflexar todo aquilo que a ditadura quixo ocultar. Germán Labrador, comisario da exposición, parabéns pola iniciativa e grazas por vir aquí a contárnola. Moitas grazas, o prazer foi meu. Un saúdo. Saúdos. Pois ata aquí chegamos. Grazas a todos e todas por compartir connosco as vosas historias e a Daniel Montoya por enriquecer este capítulo coa súa maravillosa voz. Nos seguiremos navegando polo océano da memoria. No vindeiro capítulo deterémonos na cidade da Coruña. Era un rapaz da época daquela que visto como ia a cousa e intentaron escapar para Asturias. En o Portiño colleron un barco, pero os colleron e os fusilaron ali todos. Lo cogieron, lo metieron en la cárcel y mi madre nos contaba que era duro, pues porque él decía que no se quería morir y que no se quería morir y que no se quería morir. Y lo fusilaron en el 37, tenía 19 años. Sacaron da cárcel, levaron ao cementerio sobre as 12 xa da noite. Abriron a porta, meteron adentro con unha silla diante dunha sepultura. Vele a su marido e lo tiene. E pecharon a porta e deixaron sola hasta a madrugada. Volveron a abrir a porta e levaron para a cárcel. Non pode ser que en pleno 2025 na cidade da Coruña haxa unhas sepulturas clandestinas con 300 persoas e que a sociedade o ignore. Mais nada, xa sabes que podes atoparnos en Spotify, en iBooks e en YouTube. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.